Sí. María José. Mari está. Sí. Mari, Modesto, Sandra, Vanessa, Teixeiro. Y como es lo de los botones, que siempre me lío. A ver. Y ya no hay más concejales. ¿Qué? 2, 4, Falta 6, Adrián. 7, creo. 8, 9, 10, 12. Agustín. Adrián non pode ir. Adrián non pode ir. Podemos esperar. No, si non esperamos 5 minutos. O sea, falta solo Adrián, ¿verdad? Solo. Seguro, Adrián. Es que yo me A ver, mira, muchísimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... Ah, no, falta uno más. A ver, ¿quién falta? 1, 2, 3, 4, 5, Mari. 6, 7... No, Mari está ahí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 9. Es que no contamos a Eduardo. No, pero ya sin contarlo tenemos que ser 16. Jolín, estoy tonta, ¿eh? 1, 2, 3, Sin 4, contarlo, 5... contándolo somos 16, porque falta Adrián. Ah, porque falta Adrián, ya está. Es eso, ¿no? Eso sí. Es que no me salía. Sí. Yo no lo contaba, pero me salían 15, claro. Los botones. Así, Aquí para... aquí se está oyendo lo que hablamos. Y aquí le das paso a los otros. Bo día a todos e a todas. Vamos a dar comenzo a esta sesión plenaria extraordinaria que tivemos que convocar de forma urxente dado a situación de que estábamos con un concelleiro menos na formación da corporación por mor de a situación sobrevida cando dimitiu un dos concelleiros, o señor Rodrigo Pavón, e para dar entrada ao seu sustituto, o señor Eduardo Vidal Bamonde, porque o retrasar esta situación, o manter esta situación, vai en detrimento de atender as necesidades dos nosos veciños e veciñas, porque ralentiza a execución do traballo da corporación. E, por tanto, ese é un dos puntos que nos obliga a convocarlo de urxencia sin esperar máis tempo para facelo de outra maneira ordinaria, digamos, a convocatoria. O segundo punto tamén require que seña atendido de urxencia, posto que para aprobar a conclusión dos trámites para asuntar esas partidas de subvencións nominativas que tamén redundan na actividade das asociacións do noso concello e, por tanto, en base a estas dúas motivos, pedimos a ratificación da urxencia da convocatoria deste pleno. Entonces, si vos parece, para axilizar, e dado que hai xente que ten que dirixirse con premura aos seus traballos, pasamos á votación, ou senón unha mínima intervención, por favor, o máis breve posible, en canto a este punto de ratificar a urxencia desta convocatoria. Sí? Bueno. Moitas gracias, moi bo día a todos. Pequena introdución, señora alcaldesa. Estamos ante un pleno in extremis convocado polo equipo de goberno, probablemente pola presión da entrada do novo concelleiro, que en realidade é un vello coñecido da política socialista. Señora alcaldesa, a ética política perdeuna fai moito tempo. A verdade é que para analizar a súa forma de comportarse convoca plenos extraordinarios con menos de 18 horas de antelación para que compañeiros como o noso compañeiro Adrián,
teña dificultades laborais para asistir a este pleno extraordinario. Está capaz de convocar un pleno extraordinario sendo plenamente coñecedora que algunha concelleira non podería asistir ao estar hospitalizada. Cada vez queda menos dese partido que presume de ser social e feminista, probablemente porque carece das dúas. Volvendo ao pleno extraordinario que hoxe aquí nos congrega, gustaríame facer unha descripción cronolóxica dos feitos para que todo o mundo coñeza a que se debe que nos convoquen 18 horas antes, cando en apenas uns días celebrarase un pleno ordinario. 13 de setembro, dimisión do primeiro tenente alcalde, o señor Pavón. 14 de setembro, a señora alcaldesa é cuestionada polos medios de comunicación de quen será o sustituto do señor Pavón e vostede reitera que o descoñece, cando a lei é clara e indica que é o seguinte da lista. Pero, en realidade, xa tiñan tramado que a persoa situada no último posto da lista, o número 17, sería o sustituto do señor Pavón. Vaya cambalache, señores socialistas, vaya cambalache. Facer renunciar a 8 persoas á súa acta de concelleiro para deixar paso ao señor Vidal. 8 posibles concelleiros con un mesmo motivo para renunciar á súa acta. Ata para iso non son nin tan siquera innovadores. Disimulen un pouco. E ante esta segunda crise de goberno, o Partido Popular quédanos claro que o Partido Socialista está máis preocupado pola incidencia dos asuntos internos do PSOE Vilalbés que en gobernar para os veciños, sen esquecer que, mediante un decreto da alcaldía, se concedeu unha nova dedicación exclusiva a un histórico socialista. En definitiva, o que vimos a presenciar este pleno extraordinario é unha volta ao pasado. É unha rancia remodelación que demostra que a renuncia do primeiro tenente alcalde non se debeu a motivos personais e a unha cruenta liorta interna do PSOE Vilalbés entre os históricos e os socialistas máis novos. Cando o 4 de abril do 2019 comentaba, foi unha honra de compartir corporación con todos en defensas. Xa remato, señora alcaldesa, porque sei que non lle gusta. Reflite que o Partido Socialista entra en pánico e volve á vella garda. Ben, sí, escoite. Agora? Ben, moi bo día a todas e a todos. Dixémolo e dicímolo, señora Beleiro, non é o noso estilo entrar a valorar cuestións internas das formacións políticas. Non permitimos que se faga coa nosa e, por suposto, entendemos que non podemos facelo nós coas restantes. Mais, por enriba de todo, creo que ha caído facer constar aquí dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta que o procedimento de convocatoria deste pleno, a premura ao respecto da convocatoria deste pleno, non fala, por así dicilo, e por dicilo dunha forma suave, ben da vontade de construir en común que pon sempre de relevancia, ou poñía, mellor dito, de relevancia este equipo de goberno. Dende Vilalba Aberta entendemos que o fundamental é dar cumprimento aos problemas da xente, e é por isto que onte víamos con satisfacción que ao fin, despois de 3 meses, o tan ansiado programa municipal de axudas directas a autónomos e empresas por fin estaba publicado no boletín oficial da provincia, e é por isto que hoxe, diante da disyuntiva que tiñamos, en tanto que un concello coas contas prorrogadas, decidimos unha vez máis sumar en lugar de restar e despois dunha negociación co equipo de goberno facer posible que as diferentes asociacións e entidades do noso concello poidan ver cumpridas as súas expectativas en termos orzamentarios. Señora Beleiro, sabe vostede, porque así o trasladamos previamente, que hoxe vai contar co voto favorable da nosa formación política, pero ao que ten que ver coa cuestión das formas, ao que ten que ver coa cuestión do respeto polas diferentes forzas políticas aquí representadas e polos seus concelleiros e concelleiras, creo, señora Beleiro, que queda moito aínda por mellorar. Mais nada, moitas grazas. Grazas, señor Renda. Bueno, pois, en resposta a ambas as dúas intervencións, considero pola contra que está totalmente xustificado o que se fixera con esta premura e con poucas horas de antelación, cando xa estaba anunciado que precisamente por non ser unha carga para os cidadáns vilalbeses e convocar un pleno extraordinario que podíamos haber feito
para, digamos, facer a entrega da ata de concelleiro, señor Vidal Bamonde. Evidentemente hai bastantes datas, pero precisamente queríamos que un pleno extraordinario contara con algún outro punto para non ser motivo de ter que volver a convocar despois outro pleno extraordinario. Rematouse a tramitación de todo o expediente para adxudicar as subvencións nominativas hai pouco máis de 24 horas, 48 horas, e por eso non se pudo facer con maior antelación o aviso da convocatoria do pleno extraordinario, precisamente para axilizar. Vostedes todos saben que se o demoramos unha semana máis, pois seguramente vai a ser moi difícil de darlle cumplimento na anualidade a adxudicar estas axudas, estas subvencións nominativas tan importantes que son para o tecido asociativo de Vilalba. Así que consideramos que está totalmente xustificado esta convocatoria de urxente polo que acabo de decir. En canto á intervención específica da voceira do Partido Popular, pois é un pouco criticable e cuestionable esas dotes adivinatorias de a voceira do Partido Popular en canto a atitude, as capacidades de traballo dos membros do Grupo Socialista. Creo que hai que ser respetuosos coas persoas e, desde logo, cando se fan críticas, fanse sobre as actuacións e o traballo, non sobre presupostos imaginativos. Ben, antes de pasar a ratificación de urxencia, porque me esquecín antes o comenzo, como vostedes saben, pero tamén para dar coñecemento aos cidadáns que nos están vendo agora en directo ou que verán despois a sesión plenaria, dar a benveída a nosa nova interventora, Luz María Villa, que está conectada telemáticamente porque non pode estar presencialmente. Luzma, bo día a todos. Simplemente xa tedes conocemento, pero para dar coñecemento á cidadanía. Agradecerlle a súa disposición para traballar man con man co Concello de Vilalba, porque está casi a piques de rematar o ano e é preciso ese servicio de intervención con moito entusiasmo e con moitas ganas de traballar. Entón, pasamos á votación da ratificación da urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a urxencia con 9 votos a favor, 7 do Partido Socialista e 2 de Vilalba Berta e 6 abstencións de membros do Partido Popular. Pasamos ao segundo punto do orde do día, que se trata do expediente 3909/2021, que se refire á toma de posesión do concelleiro electo don Eduardo Vidal Bamonde. Ben, unha vez vista a credencial de concelleiro expedida pola Xunta Electoral Central en data 6 de outubro de 2021 a favor de don Eduardo Vidal Bamonde por renuncia a dito cargo do concelleiro don Rodrigo Pavón Prieto, unha vez tramitado todo o procedimento, visto asimismo que se formularon polo designado as preceptivas declaracións sobre causas de posibles incompatibilidades e ou actividades, así como as declaracións de bens patrimoniales, tamén completado esta parte da tramitación, sin que exista ningunha causa de incompatibilidade ou impedimento, a teor do disposto na Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral, para adquirir a plena condición de concelleiro en a sesión plenaria, deberá prestar xuramento ou promesa para tomar posesión do seu cargo, polo que fago un chamamento, señor Eduardo Vidal Bamonde, xura ou promete pola súa conciencia e honra. Sí, se pode achegar, señor Vidal. Ven, Eduardo, ven por aquí. Ven por aquí, que luego ya te quedas aquí.
Durao promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Sí, prometo. Ben, pois entonces, benvida, quédese xa aquí por mor da situación da pandemia e continuamos con a sesión plena. Ahora ya eres membro de la corporación. Entón, sin máis, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o tratamento do expediente 4143/2021, que se refire á modificación de créditos para subvencións nominativas. Como xa dixen antes, expuxen con claridade, moi importante o funcionamento do tecido asociativo no noso Concello e todas as axudas que se poidan prestar para o desenvolvemento das súas actividades é moi importante para este equipo de goberno. Por tanto, facemos esta proposta de facer esta modificación de créditos para poder participarlles e darlles a todas estas asociacións estas axudas. Bo día a todas e a todos. O que se trae hoxe aquí é unha proposta de modificación da relación de subvencións nominativas do orzamento. Vai un pouco na liña das anteriores nominativas que se trouxeron aquí. É unha proposta do equipo de goberno consensuada co grupo de Vilalba Aberta. Agradecer a Vilalba Aberta a súa disposición para apoiar temas que consideramos relevantes para os veciños. Neste momento trátase de apoiar as iniciativas e as actividades do tecido asociativo do noso Concello e creemos que é unha cuestión importante. Gustaríanos tamén que o Partido Popular, a pesar de que somos conscientes de que podan ter outras inquedanzas, que manifesten o seu apoio tamén a esta relación de entidades, porque a verdade é que están a maior parte das asociacións do noso Concello. Vou a facer un pouco un resume, vou a dividir en tres tipos de axudas. Por un lado, para aquelas entidades con fins sociais, destacar que se incrementa a aportación para o centro ocupacional, dado que a subvención que se lles viña dando tradicionalmente de 50.000 euros era un pouco escasa, incrementase hasta os 65.000 euros. Recóllese unha partida de axudas ás AMPAs, asociacións de nais e pais, para que poidan asumir o custe a maiores que vai a ter as actividades extraescolares por mor do COVID. Mantéñense axudas á Asociación de Exalcohólicos, vanse a seguir facendo as aulas da terceira idade. Tamén como novidade, desaparece a subvención que se estaba dando á FALU por os talleres de memoria, porque este ano, derivado da situación do COVID, non é posible que os continúen. Despois, dentro das asociacións culturais, están prácticamente todas. Destacar que se incrementa a partida para o IESCHA e incrementase tamén a partida para a Asociación Cultural de Movemento. Despois, en canto ás asociacións deportivas, están un pouco recollidas os clubes aos que tradicionalmente se lles veñen a dar axudas e que quedan excluídos do que son as de concorrencia competitiva. En este sentido, destacar que se incrementa a aportación ao Racing Club Vilalbés. Decía tamén que se incrementaba a de movemento e incrementase tamén un pouco a do Codesido e a do 4 Roldas. E despois, como novidades, incorpórase unha axuda para a Asociación de Empresarios do Polígono, que foi aprobada aquí en pleno, e tamén unha subvención para a Asociación Serra da Carva, que veñen a colaborar co Concello en actividades tan importantes como é o trampeo para a avispa velutina. Desaparece despois tamén a da Asociación Peludiños, ao pasar o Concello a xestionar a recollida de cans a través dun contrato con Garatuxa, e son as principais novidades que recolle esta relación.
Aproveitando que estou no uso da palabra e como aquí pois outros portavoces falan según de que temas cando lles interese, pois bueno, dar a benvida ao noso compañeiro Eduardo Vidal e pois darlle un pouco tamén a benvida á señora Sandra Vázquez como portavoz e como intervinte nos plenos, porque despois de moitos anos sin falar, pois estrenouse hoxe con moita enerxía. Eu simplemente lle diría a señora Sandra Vázquez que, bueno, empezar así xa atacando a todos, pois, bueno, non é tampouco mellor un estreno moi, bueno, e creo que tampouco está vostede na mellor situación para criticar cambios de sillas, etc., porque hai que recordar que vostede entrou aquí como concelleira, pasou a ser senadora aos 4 meses, deixou o sitio a Gerardo Criado, que pasou de ser alcalde a ser senador, o señor Bamonde pasou de ser diputado a alcalde, e, bueno, pois está vostede no seu dereito de criticar e de falar de ética, pero tamén ten que mirar un pouco tamén a súa situación. En canto á convocatoria urxente que criticaba vostede, señora Sandra Vázquez, o ROF contempla que a alcaldesa pode convocar reunións extraordinarias e urxentes sin ningunha limitación de tempo. Precisamente é urxente porque non se require ese plazo mínimo de 2 días para mandar a convocatoria. Nada máis, agradecer outra vez a boa voluntade de Vilalba Aberta e darlle a benvida ao Partido Popular se quere dar o seu voto favorable a esta proposta. Partido Popular. Bueno, moitas gracias de novo e antes de entrar a debate neste segundo punto, por suposto, dar a benvida ao concelleiro Eduardo Vidal Bamondo, ao que lle desexamos os maiores dos éxitos, que probablemente van a ser os éxitos de Vilalba, e tamén nos gustaría dar a benvida á interventora do Concello de Vilalba, trasladarlle, por suposto, as nosas felicitacións e o agradecemento a que se volverá a incorporar como interventora do Concello, que probablemente axilice, non?, os temas económicos de intervención para este Concello. Xa por entrar un pouco máis no segundo punto, señora Rouco, ao mellor non se lembra, pero eu non me estreno aquí a comentar os plenos, xa intervín en outras ocasións, ao mellor vostede non se lembra. Pero comentaba que no anterior punto estábamos ante un pleno extraordinario convocado con 18 horas de antelación para repartir entre a parte do tecido asociativo 308.400, é dicir, máis de 50 millóns das antigas pesetas, para poñer un pouco a todas as persoas que nos están escoitando. Eu creo que teñen unha falta de concepto do que é ordinario e do que é extraordinario. E a ver, saben por que yo digo? Porque os plenos ordinarios, onde se debe traer esta relación nominal de subvencións, vostedes adícanos absolutamente a nada. Veñen única e exclusivamente cheos coas mocións do grupo da oposición. Daí esa falta de xestión, daí esa falta de organización, esa falta de proxectos de futuro para Vilalba. E miren, 2 anos que levan gobernando, levan convocado máis plenos extraordinarios que plenos ordinarios. Ese é o resumen. Estamos ante un novo pleno extraordinario con pouca transparencia e moita urxencia. Chegan tarde, mal e de arrastro. E os que pagan a súa mala xestión son todos os que levantan cada día para abrir o seu negocio e dar de comer á súa familia. Máis de 10 meses para que autónomos e pequenas empresas de Vilalba podan, por fin, recibir unha axuda para facer fronte aos gastos da COVID logo de publicar as bases no día de onte, aunque aínda quedarán semanas ata que reciban na súa conta corrente. 10 meses tiveron que esperar as 42 entidades que hoxe traen a este pleno. 10 meses que vostedes estiveron a outra cousa menos a aprobalas. E 10 meses nas que as asociacións non tiveron un can por parte do Concello de Vilalba porque vostedes estaban a outra cousa. 10 meses tiveron que esperar a que Vilalba Aberta e Partido Socialista se puxeran de acordo para aprobalas. Pero por que non se puxeron de acordo antes? Por qué? Danse conta que ditas entidades teñen menos de 2 meses para xustificar as subvencións. Señores socialistas e señores de Vilalba Aberta, 10 meses. Durante estes 10 meses o tecido asociativo fixo un traballo impagable, nun momento de crise sanitaria, económico e social. Onde estaban vostedes? Xa lles contesto, estaban a outra cousa.
E deixando patente as formas que non son as correctas, máis val tarde que nunca, por suposto, e agradecese que traigan vostede a relación de subvencións nominativas. E gustaríame entrar no contido delas. Vaya por diante que o Partido Popular de Vilalba, todas e cada unha das asociacións que forman parte do Concello realizan unha gran labor, pero non só as que hoxe aquí se aproban, senón tamén todas as restantes. Non teño tempo suficiente para pararme nas 42 entidades, pero gustaríame, tal e como fixo a señora Rouco, en facer 4 bloques. No primeiro, o ámbito social, a Fundación Hospital Asilo de Vilalba, unha residencia cunha traxectoria intachable, que realiza unha gran labor social, sufriu a crise sanitaria provocada pola COVID-19 que tivo facer fronte con grandes gastos. Ben merece que pase dos 90.000 aos 100.000. E aí, entendendo, se pode aclararlo a señora Rouca, que a cantidade que vostedes presentan son 50.000, entendo que eses 40.000, se o pode aclarar, serán das 5 prazas conveniadas da parte da atención a persoas con enfermidade neurolóxica. Se non lo pode aclarar, simplemente por aclaración, porque aquí vemos que poñen vostedes 50.000. En relación, seguindo co tema social, eu faigolles unha pregunta que teñen en contra da Asociación de Voluntarios de Protección Civil. Mire, non se entende o trato discriminatorio que lles dan a unha asociación sen ánimo de lucro que leva traballando 25 anos. Mire, está presente en cada un dos actos celebrados polo Concello de Vilalba, Feira do Capón, do Queixo, Carnaval, Cabalgata de Reis, Magos, Samaín. Colabora con outras entidades deportivas, culturais e sociais. A Festa da Bicicleta, competicións, Festa indiana en Santa Valla, a Tasca do Liño en Insua. Colabora con simulacros de incendio, reparto de alimentos. Durante o crudo confinamento provocada pola COVID-19 estiveron a carón de quen máis o necesitaba, levándolles comida e medicina e felicitando e levando alegría e agarimo aos máis novos da casa. E o goberno socialista, como lles paga? Botándoos do local do Concello e mandándoos para o Matadero, un local en moi mal estado e a maiores reducindo a subvención nominativa de 10.000 euros a 2.000 míseros euros. E agora, cando un mira para as siglas do Partido Socialista Obreiro Español, e de social quédalle a ese de soberbio. En relación ao segundo bloque, o bloque cultural, todas levan feito moito pola cultura de Vilalba, pero durante a pandemia o IESCHA logrou manter a actividade cultural. Mesmo me atrevería a decir que sustituiu en parte a desaparecida Concellería de Cultura. Ben merece, e a verdad é que vemos a subida considerable para o presente ano, creemos que tamén podría levar un pouco máis. No terceiro bloque, o bloque deportivo, e se menospreciar a ningunha das asociacións deportivas, pero sí primar pola gran labor que desempeñan levando a bandeira de Vilalba alá onde van, sobrepasando as nosas fronteiras. O Club de Loita, a Escola de Movimento, como falaba a señora Rouca, e agradecese esa subida, pero tamén o fútbol sala, logo de crear 2 novos equipos, un de xuvenil e outro de feminino, ben merece unha pequena subida que vostedes plantexan. En torno ao cuarto punto, que é o bloque da muller, aquí solicitamos aclaración, se é posible, simplemente porque con estes datos non o vemos refletido, pero das 7 asociacións do mesmo ámbito, no ámbito da muller só se lle concede a unha subvención nominativa, a unha cando é para gastos de funcionamento, non para nada extraordinario. Non sabemos se o mellor é provocado polo acto organizado de Tasca do Liño, aí entonces non temos nada que decir. É probable que as presas, por facer un pleno extraordinario da tomada de posesión do novo concelleiro, non analizasen con profundidade as mesmas. Non entendemos como hai moitas asociacións que recibían subvención o ano 2020, gobernando vostedes e feitas as subvencións, este ano non as mencionan. Necesitábamos unha pequena aclaración. Son moitas necesarias estas axudas, pero lembren que deben ter en conta que chegan moi tarde, poñendo en risco económico a moitas delas, entre a espada e a parede a moitas outras, para chegar a tempo para xustificalas. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Ben, dixémolo antes, pero creo que compre repetilo. O Grupo Municipal de Vilalba Aberta, diante do actual contexto de contas prorrogadas, tiña 2 opcións moi claras. A primeira, poñerse de perfil e prexudicar as asociacións, e a segunda, facer valer a forza dos seus votos, facer valer a forza dos apoios
que esta formación política a que eu represento recibiu nas pasadas eleccións municipais para mellorar algunhas das partidas e contribuir á necesaria estabilidade municipal. Pregúntase a señora Vázquez onde estaba Vilalba Berta no último ano. Eu voulle dicir, estaba propoñéndolle ata 3 propostas de acordo para os orzamentos ao Partido Socialista. Estaba aprobando pleno tras pleno co apoio do seu grupo municipal. Agustín, como te vamos votar de menos as axudas a autónomos e empresas. Estaba propoñéndolle ao Partido Socialista a exención polo pago das taxas aos negocios afectados polos peches. Estaba poñendo en riba da mesa a necesidade dun plan de conciliación para as familias traballadoras do noso Concello. Estaba pleno tras pleno tamén instando ao Partido Socialista a facer valer aquilo que reflexábamos no noso acordo de investidura e que dicía que os fondos do canon eólico debían reverterse nas parroquias. Aí estaba Vilalba Berta no último ano. E voulle dicir tamén moi claro, señora Vázquez, fronte á inestabilidade, fronte á parálise, fronte ao desleixo e fronte á política do ruído, o que vai facer a miña forza política vai ser representar unha alternativa baseada no traballo, baseada no rigor e baseada na iniciativa, porque Vilalba merece iso e porque os veciños e as veciñas nos votan e nos pagan a nosa presenza nestes plenos extraordinarios e ordinarios para iso. Dixémolo antes tamén e queremos repetilo agora. A veciñanza interésalle de todo menos as cuestións internas dos partidos. E pódeme crer, señora Fernández, que nós podemos compartir moitas das cuestións ao respecto da valoración que vostede fixo na súa primeira intervención. Pero aos veciños e as veciñas de Vilalba o que lles interesa é que se lle dé unha solución aos seus problemas. Iso tamén é facer oposición, iso é oposición responsable, iso é oposición constructiva e a iso nós nos dedicamos. Non vamos instar a ninguén a falar de política e deixar as cuestións partidarias lembrando unha cuestión obvia, que é que as cuestións centrais da legislatura están todas sen resolver. Non o vamos facer porque creo que todas e todos os que estamos aquí somos suficientemente maiorciños para darnos conta da situación que vive o noso Concello. Pero lembre, señora Vázquez, que o fundamental, e dixémolo e dirémolo, non é quen sexa o tenente de alcalde, non é quen sexa a alcaldesa e non é quen ostente esta ou outra responsabilidade. O importante, e a iso nos vamos dedicar dende a bancada da oposición, o Grupo Municipal de Vilalba Berta no que quede de legislatura, é que o Plan Xeral de Ordenación Municipal, a RPT, a contrata do lixo, os orzamentos, a ampliación do polígono, o proxecto de centro de día, entre outros, seguen exactamente no mesmo punto que ao comezo da legislatura, que compre que vostede o lembre, señora Vázquez, é onde os deixou tamén o Partido Popular. En mudar iso é no que nós nos imos concentrar. Todos os nosos esforzos van ir encamiñados nesa liña. Dixémolo e dirémolo. Somos tremendamente críticos, repito yo, señora Vázquez, tremendamente críticos coa xestión do Partido Socialista á fronte desta institución municipal. Pero se temos a opción de contribuir ca forza dos nosos votos e dende a bancada da oposición a mellorar, aínda que seña un chisquiño, a vida dos vilalbeses e as vilalbesas, aí vai estar Vilalba Berta como que é unha forza política, señora Vázquez, con marcada vocación de goberno. Quen quere gobernar ten que mancharse. Nós non nos poñemos de perfil, nos manchámonos, nos negociamos e nos conseguimos acordos en beneficio da veciñanza. Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor Renda. Bueno, eu vou a ser moi breve, pero, bueno, por contestar un pouco ás cuestións que planteaba a señora Sandra Vázquez. Bueno, eu creo que no seu inicio como voceira non sabe vostede nin onde está, nin moi ben o que quere decir, porque empeza vostede dicindo, saben os vilalbeses que o equipo de goberno vai destinar 300.000 euros a axudas a subvencións? Que está vostede criticando un despilfarro cando acto seguido di que son subvencións moi necesarias. Pois, bueno, díganos vostede se está a favor das asociacións, está en contra ou cal é a súa postura, non? Fala vostede tamén de que lle recortamos a subvención ao asilo, pois mire, vostedes hasta o ano 2019 daban ao asilo 30.000 euros. É verdad,
e agora a subvención que se recolle é de 50.000. Falaba vostede da Asociación de Voluntarios de Protección Civil, que a mandamos ao matadero. Oi, pois eu, que sepa, están aquí ao lado e non sei se hai alguén que lles quere facer algún tipo de Asociación de Voluntarios de Protección Civil, e tiña un local aquí no Concello, e agora ten un local aí ao lado, e creo que é un local de uso público, onde se lle está, ademais, pagando pois todo tipo de suministros, e a maiores, pois dáselle unha subvención nominativa de 2.000 euros. Pode vostede non estar de acordo coa cantidade, pero dai a decir que os mandamos ao matadero, pois, bueno, hai un abismo, non? Probablemente o seu interés por a Asociación de Voluntarios de Protección Civil, pois xa o conocemos todos, non? Bueno, despois fala vostede tamén de que cales son fala de que hai que incrementar a aportación ao IESCHA, que están de acordo, que o IESCHA ven a sustituir a desaparecida Concellería de Cultura. Non sei a que se refire vostede, señora Sandra Vázquez, pero creo que os actos culturais que se están programando en Vilalba son pois dunha calidade elevada, son unha programación continuada, todos os fines de semana hai actividades, e quizá, se en vez de criticar, fose vostede a algún deles, porque nunca a vimos en ningún dos actos culturais deste Concello, e probablemente ese é o motivo por o que vostede descoñece as actividades culturais que se están a facer. Di vostede tamén que hai unha serie de asociacións que propoñíamos no 2020 que non reciben subvención. Dígame cales. A parte de AFALO e os peludiños, non hai ningunha que estuveran no 2020 que desapareceran agora. Bueno, creo que en xeral eríxese vostede aquí como unha defensora dos intereses dos vilalveses, pero eu tamén lle recordo, señora Sandra Vázquez, que vostede, aparte de ser concelleira aquí, é diputada, e ese compromiso cos vilalveses hai que manifestalo sempre, non só agora que vai a ser portavoz aquí nos plenos, senón nas votacións no Parlamento de Galicia, tamén debe vostede manifestar ese compromiso que exixe cos cidadáns de Vilalba. Entón, en vez de vir aquí a falar e a poñerse nunha situación pois de altura, sobre nunha postura ética, con unha altura ou con unha superioridade sobre os demais, creo tamén que o compromiso empézase a mostrar neste tipo de cousas. Son asociacións que necesitan estas axudas, quizá vayan, como di vostede que van con retraso, bueno, eles van a poder xustificar os gastos que teñen de todo o ano, xa se falou con elas, xa son coñecedores, ninguén puxo ningún tipo de problema, e creo que deberían vostedes mostrar o seu compromiso votando a favor, porque en toda a súa intervención non vin que propuxera ningunha outra subvención que non se recolla aquí. Nada máis. Grazas, señora Rouco. Unha breve intervención, sobre todo para manifestar o sentido do... Vale, gracias. Señora Rouco, a favor de que gasten os 300.000 euros no tecido asociativo, que criticamos e que o traigan con 18 horas de antelación para un pleno extraordinario, simplemente eso. E non vamos, simplemente pido unha aclaración a modo constructivo, vale? Cando se aprobaron as subvencións do ano 2020, a partida 312.48.905 Hospital Asilo, vostedes daban unha aportación de 90.000, simplemente porque non lo xustifiquen, porque ao mellor pode ser noutras partidas ou outras colaboracións. E agora, para o asilo, dan 50.000. Non sabemos esa diferencia, pois, para que nos lo expliquen. Non estamos criticando ni nada polo estilo, é simplemente aclaración pois, para coñecer, porque ao mellor pois, a través de outro tipo de aportación, vale? Nada máis. E o meu compromiso como deputada, señora Rouco, claro que se reflite nos máis de 6 millóns de euros que ten de inversión a Xunta de Galicia neste Concello, simplemente para eso. Non sei tamén se, eu creo que para que todos os que nos están a escoitar o coñezan, non sei se a publicación no Boletín Oficial da Provincia das subvencións que se acaban de publicar son os de concurrencia competitiva, cos 33.000 euros que acaban, non sei, por aclaración, por si ou cando teñe pensado convocar as subvencións de concurrencia competitiva, porque hai máis das 42 entidades sociais, hai máis que 42. Eu creo que tamén necesitan saber, simplemente por aclaración, se son estas as publicadas por importe de 33.000 euros para que a xente se poida a traballar e a ser conscientes de que, non sei, señora Rouca, hasta cando teñe para justificar, entendo que ata o 31 do 12, quedan menos de 60 días.
Eu creo que non sei se son conscientes que entre que publican, presentan ou justifican, a xente necesita tempo. Póñanse na pel de moitas delas e actúen de maneira inmediata. E xa por dar outra pincelada, adican a partida para as comisións de festas parroquiais, que son 29, e redúceno en 20.000 euros, e que saben vostedes que non se puderan celebrar no ano 2020 e non se van a celebrar no ano 2021. Simplemente como algo constructivo, non creo que fixen como a nosa intención como Partido Popular de Vilalba que o revertan nas asociacións veciñais, non? Porque saben vostedes que a comisións de festas non van a poder celebrar en 60 días as festas, pois polo menos deanlles, bueno, pois ese pequeno incentivo para que poidan, bueno, justificar os gastos ou que seña. E xa para rematar, señora alcaldesa, tras 10 meses esperando por ditas subvencións, e agora tras a justificación que daba o voceiro de Vilalba Berta, o señor Renda, que decía que hasta en 3 ocasións había brindado a mau ao Partido Socialista, tras 10 meses esperando por ditas subvencións, acaba pensando que isto é un auténtico brindis ao sol, que o que viñeron facer hoxe aquí Vilalba Berta e Partido Socialista é brindar con auga. Mais nada, moitas gracias. Moi brevemente, grazas ao acordo que con unha larga espera conseguimos arrincar, señora Vázquez, do Partido Socialista, desbloquearonse as axudas a autónomos, deuse luz verde a un importantísimo investimento nas parroquias e hoxe asegúrase o financiamento das asociacións e entidades municipais. Pero todo está por facer e iso convócanos a todos e a todas os que estamos aquí. E independentemente de que estiñamos dentro ou fora do goberno, creo que ningún concelleiro e ninguna concelleira debe dar esta legislatura por amortizada. Díxeno e dirémolo. Para nós, o fundamental é que os temas centrais da legislatura poidan estar, se non resoltos, en visos de resolverse antes do mes de maio do ano 2023. É o que demanda a veciñanza e é o que humildemente tentaremos acadar. Moitísimas grazas. É que eu creo que xa deixei bastante claro nas dúas intervencións. O tema do asilo, nas anteriores nominativas, habíanse posto 90.000 euros consignando, a parte do que é as plazas e máis a subvención nominativa. Eso é o que se corrixe. E despois das subvencións de concorrencia competitiva, xa dixen que se vai a facer a convocatoria e que, pois... Entón, rematadas as intervencións, pasamos á votación deste punto da orde de día de modificación de créditos para as subvencións nominativas. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por maioría cos votos a favor do Grupo Socialista de Vilalba Berta e as abstencións do Partido Popular. Pois sin máis asuntos que tratar, damos por rematada esta sesión plenaria. Bo día a todos. Seguimos traballando polos intereses da veciñanza de Vilalba.